Pilar Ponte es coordinadora del portal educativo, además sin ánimo de lucro, Aulas Galegas. Pilar, buenos días. Buenos días. Cuéntame un poquito, ¿quiénes sois? ¿Quiénes sois los que habéis enviado esta en online? Pois nada, somos un conxunto de profesoras e profesores que a raíz de iniciarse o confinamento pois pensamos pois que estaría ben botar unha man dende a nosa profesión, que é o ensino, e ofrecer unha serie de contidos que non fosen tan estrictamente académicos, senón que fosen máis divulgativos relacionados co ensino. Esa partiu de aí a idea e, bueno, puxémonos como objetivo sair o luns, que era o primeiro día de confinamento que non había clases, e aí estamos. Nos cuentas que visteis una necesidad, quisisteis atenderla y arrancasteis con ese primer día también de confinamiento. ¿Por qué? ¿Qué detectasteis? ¿Qué necesidad detectasteis que dijisteis, oye, tenemos que estar ahí para nuestros niños? Ben, nos pensamos que ían ser moitas horas nas casas e que sería bo que houvese materiais que ademais de educar entretivesen. Esa foi un poquinho a perspectiva. Además sois un recurso en red, o sea, en vuestra página web dejáis claro que no estáis sustituyendo al programa oficial o institucional educativo, o sea, que ponéis también en marcha ese trabajo en red que tanto hace falta, que tanto se dice, pero que a veces cuesta trabajo poner en marcha, ¿no? Sí, por suposto. A ver, nos sempre tiñamos claro dende o comezo que Aulas Galegas non nacía nin para sustituir o traballo das institucións académicas, nin tampouco para sustituir as indicacións que cada profesor ou cada profesor lle fai ao seu alumnado. É dicir, un alumno que ten que facer é atender as instruccións que lle chegan do seu centro educativo, non? A través dos seus profes. Que isto era outra cousa. Non, iso é importante deixalo claro, é dicir, un alumno non ten que ir a Aulas Galegas e facer pola súa conta, pode ir facer pola súa conta, mirar o que hai, pero ten que priorizar atender o que as indicacións que recibe do seu profesorado, evidentemente. Aulas Galegas es un recurso educativo para la infancia, pero también para los profes y para las familias. ¿Qué feedback estáis recibiendo? Pois a verdade é que estamos moi contentos da resposta que estamos recibindo tanto a nivel de profesorado como a nivel de familias individualmente, que nos envían mensajes, moitas grazas, gostanos o que estás publicando, ou mesmo en ocasións de que, pois mira, eu teño mellor un fillo, unha filla de calidade que aún está problemática ou co que sexa, me gustaría saber se iades publicar algo para él, e estamos moi agradecidos da resposta e tamén agradecidos a vos os medios de comunicación tamén pola boa acollida que nos estades dando. Que además así también descansamos un poco de la información de coronavirus, ¿no? Que aunque sí tiene, bueno, que también trae cosas buenas en el mundo informativo del COVID-19, como son estas experiencias como este portal educativo, ¿no? Sí, entiendo que efectivamente son otro tipo de noticias. Que se agradece. ¿Cómo es un día a día en el portal de Aulas Galegas? Claro, porque poner eso en marcha así de repente, de forma imprevista, y además sois unos cuantos profes, o sea, que no es una iniciativa de uno o dos. ¿Cómo es vuestro día a día? Non, a verdade é que medramos moi rápido, nos puxemos un cuestionario de colaboración na web. Neste momento recibimos a resposta de máis de 400 profes. Carai.
Sí, sí, isto foi así, moi bastante vertiginoso. Non contábamos tampouco con ter unha resposta así. É certo que no gremio de ensino vemos que hai moitas compañeras e compañeros que, como nós, senten a necesidade de botar unha man, non? De colaborar nesta situación extraordinaria. Entón, levamos moi pouco tempo e foron xurdindo as necesidades, pois, case día a día. Daí foron xurdindo novas seccións, por exemplo, inicialmente organizámonos pensando pois en recursos educativos organizados por niveis e materias. Logo foron xurdindo seccións como Estamos cos maiores, que ou lecturas compartidas, ou os mares de cultura, que son unha parte da páxina na que estamos moi orgullosos e moi contentos, que está dirixida a todo o público, que non é necesariamente, digamos, tan educativa, o sea, que non que é máis ben cultural. Por exemplo, no caso de Estamos cos maiores, é unha sección levada a cabo por un equipo xerontolóxico onde hai psicólogos, terapeutas, traballadoras sociais, dirixidas a persoas maiores ou a persoas que conviven con persoas maiores. Ou a de lecturas compartidas, onde se pode atopar todo relacionado co mundo dos libros e da literatura. Mares de cultura, onde temos, por exemplo, unha bitácora sonora dedicada á música en galego, ou seccións, máis artísticas, ou ciencia en galego, onde investigadores que están traballando no ámbito científico, pois dan pequenas pílulas informativas. É dicir que vai trascendendo, que era inicialmente simplemente algo pensado máis estritamente educativo, e xa se van engadindo tamén novos contidos de xente que se achega a nós e quere participar con proxectos que xa existían ou proxectos novos tamén en aulas galegas. Está, por exemplo, Reggae Festa ou Yo Voy ou Curtas nas aulas, que eran proxectos educativos que xa levan tempo funcionando, que teñen moito éxito, que quixeron tamén abrir unha xanela dentro de aulas galegas. Oye, esto me lleva a una pregunta obligada. ¿Qué va a pasar con aulas galegas cuando termine el confinamiento? Porque tenéis que seguir. Mira, de momento, como temos que a cousa vai para longo. A ver, a iniciativa inicial foi sair ante a necesidade provocada polo confinamento. Sí. É certo que esa cuestión xa surdiu, sobre todo por parte dos medios de comunicación. É unha pregunta que facedes abondo, pero que dende dentro das aulas galegas ainda non pensamos dela. Pois iso, chegado o momento, pois as persoas que formamos parte de aulas galegas, pois tomaremos unha decisión, faremos unha votación, supoño, veremos diferentes alternativas, e se decidirá nese momento. De momento non é unha cuestión na que non pensamos. Tampouco a realidade nos está metendo presa nese sentido, creo. Bueno, nese sentido sí es cierto que se habla mucho de esa huella que va a dejar en el sistema educativo. Por ejemplo, se me ocurre hablar de esa brecha educativa en este tiempo de los alumnos confinados en casa, pero también Aulas Galegas va a dejar esa huella positiva, entiendo, de que se pueden hacer, no, que la lectura es que seguro que con voluntad puede haber muchas experiencias que dejen al lado, al margen, esa parte mala de esa brecha educativa que puede generar el confinamiento en nuestros niños. Sí, supoño que sí. Temos que ter en conta, ademais, que ainda non comentamos, que Aulas Galegas nace como un portal educativo de recursos só en lingua galega. É dicir, esa tamén foi unha das necesidades, porque portais educativos en castelán sen ser institucionais hai moitísimos.
pero en galego non había moitísimos. O comezo tamén pensamos que éramos moitos as profesoras e profesores que teñamos as nosas webs, cos nosos recursos, pero cada un con polo seu lado, vimos que mellor sería unha oportunidade de concentrarnos nun sitio para facernos tamén máis visibles para os compañeiros. Claro. Entón, nese sentido sí que un recurso que ata agora non fixéramos, que moitas veces moitos de nós sí que tiñamos falado, bueno, tíamos que montar algo como pois imagina, como un catálogo das nosas páxinas, algo así, ¿no? Sí. Pero antes esta necesidade dixemos, bueno, pois é unha boa oportunidade para que se alguén busca pois información, pois eu quero saber que compañeiros de Imaxina de Historia pois teñen páxinas con recursos interesantes, pois en Aulas Galegas teño un sitio onde vou atopar iso, ¿no? Pues enhorabuena por esta iniciativa que entiendo que surge de haber visto el vaso medio lleno, no vacío, ante la crisis del COVID-19 y haber pensado en atender necesidades de la infancia, que eso a nosotros siempre nos parece una idea de 10. ¿Dónde se os puede encontrar? ¿Cuál es vuestra dirección web? Que además creo que también estáis en muchas redes sociales. Sí, nós temos unha página web en aulasgalegas.org. Además na web calquera persoa, calquera alumno ou pai ou nai ou profe pode chegar e pode atopar os recursos organizados tanto por idade, cubrimos desde 0 ata segundo de bacharelato e tamén algúns contidos para FP. En FP de momento ainda temos bastante menos. E podese buscar tanto por nivel académico como por materia. Entón, nese sentido está, é bastante accesible. Está completo. Ademais, temos contas nas redes sociais máis utilizadas. Neste caso temos contas en Facebook, en Twitter e en Instagram, onde imos dando conta tanto dos nosos propios recursos como mellor de noticias no ámbito cultural e educativo en galego que van saindo e axudamos tamén a espallalas. Pues lo dicho, Pilar Ponte, coordinadora del portal educativo Aulas Galegas, enhorabuena por la iniciativa y animar a la gente que todos los días entre en este portal porque van a aprender con muchísimas ganas. ¿Te parece? Animarnos. Por supuesto, muy agradecidos por esta oportunidad que nos dades de dar a coñecer a Aulas Galegas. Está todo o mundo convidado a visitar a nosa página e as nosas redes sociais, a participar tamén en actividades que temos interactivas para recibir tamén a resposta dos rapaces, das rapazas e a facernos suxestións de mellora, por suposto. Pues queda encima de la mesa esa invitación. Muchísimas gracias, Pilar, y buen día. Muchísimas gracias a vos, buen día.